As vacacións de Nadal deixan moito tempo libre, sobre todo os máis pequechos da casa. Non é doado, ás veces, enchelo con plans únicamente familiares e domésticos, polo que fai uns anos en moitas vilas como Chantada, Taboada e Carballedo medran as actividades de Nadal dirixidas aos nenos. Toda esta tempada, a Casa da Cultura de Chantada encheu as mañás coa alegría dos raparigos de 4 a 10 anos. Cada xornada, de 11:30 da mañá a 1 da tarde, tiveron unha actividade diferente. Propostas educativas, pero sobre todo lúdicas, dentro dos obradoiros nos que deron boa conta da súa creatividade e bo humor. Como te chamas? David. A ver, cantos anos tes, David? 9. Estalo pasando ben aquí neste sobradoiro? Sí, moi ben. Contanos que estás facendo. Un calendario que hai que dibuxar, o debuxo. Que debuxo é? Este é como unha especie de gatito e dragón. E contanos todo o que fixestes. A ver, de que te acordas? De... Sí, trucos de maxia, papiroflexia, unha caixa. Unha caixa como? Unha caixa como doblando, pintando, dibuixando, etcétera. Etcétera, moitas cousas. Sí, a verdade. E que foi o que máis te gustou de todo? Pois... O cohete da maxa. O? Oh? Cohete. Como era? Era unha bolsiña de manzanilla. Quitaballe o de dentro, sí. Facía un tubo. Prendíalle fogo por arriba, contábamos desde 10 para baixo e subía o cohete. O ano 2017, creo que é. Sí. E que estás poñendo nese calendario? Estamos poñendo os días de Navidad, primavera, verano e otoño. E no inverno? Que pos no inverno? Muñeco de nieve, regalos... Un árbol de Navidad... Sí. É divertido isto? Sí, ¿sí? Moi divertido. Encantou vos o cohete? Sí, voló. Xa non lo contaron por aí, foi o que máis se gustou? Sí. E como te chamas ti? Eugenia. E cantos anos tes? 6. O Almanaque 2017 era actividade de hoxe, unha idea que, como a todas as iniciativas destes días, estivo dirixida polas rapazas de Belaísca e o persoal da Casa da Cultura. En enero le puse mi cumpleaños. Ah, un día moi importante. En febrero puse los carnavales. En marzo puse jugar fútbol. E en abril puse... Semana Santa. E mayo flores, porque é primavera. Cantos anos tes ti? 6. Cumplichos agora en xaneiro, entón? No, en enero. Os maiores do grupo tamén achegaron as súas ideas sobre as épocas do ano a este calendario que comeza a correr e que ten por diante moitas xornadas de estudo e de xogos cos vellos e novos amigos. En enero hice los Reyes Magos, en febrero San Valentín y en marzo, como me dijeron de que no se celebra nada, pues puse una mujer mirando la puesta de sol. Ah, qué chulada, ¿gustache debuxar? Sí. ¿Qué fue lo que más te gustó de las actividades que estás haciendo aquí estos días? Bueno, pasarlo bien y conectarme con los demás. Y fichaches nuevos amigos entonces. Por exemplo, preséntanos algún novo amigo. David. Ah, David xa o coñecemos. Manualidades, pues cosas que non mandan as monitoras. Pasade lo mellor que no cole. E onde che gustaría estar mellor, aquí xogando ou na casa? Aquí jugando. Que cousas aprendedes? Pues a hacer manualidades, a hacer novos xogos que non conocíamos, canciones de Navidad e todo eso. Muy bien, pues muchas gracias. De nada. ¡Yago! ¿Y con quién estás ahora? Con Paula y con Alba. ¡Canto cariño, Chedán, Sí. ¡Muchos abrazos! Sí. ¿Y qué estabas haciendo ahora? O calendario. ¿Qué puxeches no calendario? Yo con mi cumple. Ay, ¿cando é o teu cumple?
el día 13. ¿De qué? ¿De qué mes? De agosto. Muy bien, pues ya celebrarás, ¿eh? Sí. As mañás así pasan voando e cada día marchan desexando voltar a reunirse cos compañeiros de Nadal. Iker. E que estás facendo, Iker? O calendario. O que? O calendario. Cantos anos tes? 4. Eres daqui de Chantada? Sí. Ti como te chamas? Sara. Contanos que estás facendo ti, Sara. Calendario. E que lle puxeches ti no calendario? As estacións do ano. E que foi a actividade que máis che gustou? A hucha que fixemos. Para guardar os cartiños. Ti como te chamas? Andrea. Andrea, que estabas facendo agora? O calendario. E en que mes andas ti? Ou en que estación? En verán. Que representas no verán? A ver, a praia, non? Si. Sí. Gustache a praia? Si. Sí. Iván. Contanos, Iván, ti onde andabas no verán tamén, non? Si. Sí. Que foi o que máis che gustou do campamento destos días? Pois un reno. Un reno? Que o fixestes, como? Para guardar los chupachus. Víctor. A ver, contanos en que andas ti traballando. En verano. Hola. Que hai no verán? Unha piscina, pues, non? Sí. E o que máis che gusta do verán? A praia. E podo dicir unha cosa máis? Sí. Hola, Pablo e David. Os deseo bo Nadal. E ti? Me llamo Roy. Roy. Que nome máis bonito. Contanos que estabas facendo ti. Estaba dibujando a primavera. Ah, e que hai na primavera? Flores. Estás deseando que chegue a primavera? Porque gustache máis que o inverno. Para rematar esta maña especial, todos xuntos tiñan ben ensaiada unha canción de Reis diferente que aprenderon nestas xornadas a carón dos libros da biblioteca. Da gusto que nos reciban así e por enriba marchamos con agasallos.